Hola, Somos Mon, é Patri. somos da libraría Lila de Lilith, aquí en Santiago de Compostela, que é unha libraría especializada en mulleres autoras, en feminismo, en igualdade e todo o que ten que ver con isto. Estamos encantadas de poder participar en este proxecto e do convite que nos lanzades para poder amosarvos que significa para nós e por que é importante o uso da nosa lingua. Para a libraría Lila, a lingua galega é algo fundamental e as autoras que escriben en galego pois son unha parte moi importante do noso fondo bibliográfico. E agora, a ti, Mon, que autora, por exemplo, se te ocurriría que escriba en galego? Pois, por exemplo, ir a misa. Ir a misa. Ir a misa, sí. Que temos aquí un texto dela. Tamén a ti, Patri, por exemplo, Pois Fina Casal de Rei, toda unha clásica das letras galegas. ou Susana Sansarín. Pois Paula Carballeira, Podíamos poñer tamén a María Canosa, a Arancha Nogueira, Antía Yáñez, a Lorena Conde a Paula Carballeira. ou a Xela Arias. Temos tamén a Sabela Losada, entre moitas outras que temos aquí para Moitas outras. presentarvos. Queremos vos decir tamén que na nosa literatura galega, nos libros, máis nomeadamente de infantil, pois hai temas para, achegámonos a casi calquera tema. Algúns deles, pois nos recomendámonos moito, non? Por exemplo, un dos que vos ensinamos fala do ciclo menstrual. Ou podemos tamén traballar temas de diversidade e infancias trans. Ou tamén de biografías de mulleres. Podemos tamén traer máis biografías de mulleres ou personaxes fantásticos do noso contexto cultural. E mesmo de o apoderamento das nenas e das mulleres tamén, e de feminismos. Ou, por exemplo, temos tamén mulleres músicas na nosa lingua e na nosa cultura. Agardamos que vos interese achegarvos a toda esta literatura e que vos guste tamén este vídeo. Claro. Tamén decirvos que a través da nosa lingua e do uso do galego podemos achegarnos a outros contextos culturais que teñen linguas lusófonas, non? Como, por exemplo, textos en portugués, en infantil, que nos poden permitir abrir xanelas a outras realidades. E nada máis, hasta aquí chegamos. Moitas grazas. Chao! Chao, chao.